O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijo, invitou -se os seus galegos a que faganse seu Monte Gallás, que dende conta cun bosque de máis de 7.000 árbores, o jardín literario e dous parques infantís. Mais polo miúdo, Feijo explicou que este plan conta con tres actuacións concretas, o bosque de Galicia cunha rede de sendas peonís iluminadas con focos de baixo consumo, que unirán o cumio do monte coas brañas do Sar. O Sardín Literario é un espazo de reivindicación dos poetas e escritores galegos, situado no espazo que no proxeto original ocupaba o Centro de Arte Internacional e dúas áreas infantis de lecer, unha delas figurativa e a outra estrata. O paso do tempo e, sobre todo, a integridade das persoas fan que os expresidentes formen parte dun patrimonio común que desdebuxa as fronteiras partidarias. Aquel anelo do presidente Mitterrand de pasar a formar parte del paisaje de Francia. Cúmprese, na miña opinión, cos nosos expresidentes. Son un dos activos principais dese galeguismo e dese europeísmo que forxan o noso autogoverno. Eles son un dos grandes artífices do que somos. Cada un na súa etapa demostrou que a política é útil. A política non é outra cousa que a ferramenta que temos os homens para definir xuntos o noso destino, para cambiálo ou ben para continuálo. Galicia definiu o seu e o resultado está aquí neste acto no que expresamos, como decía Xosé Luis Gómez, a convivencia, a tolerancia, a unidade que o povo, por certo, practica a cotío. Acóllenos un parlamento que representa a milleiros de parlamentos espontáneos que fan do noso país unha casa e unha casa común. No tocante ao bosque de Galicia, o titular da xunta resaltou que esta alfombra verde que conecta Santiago coa cidade da cultura conta con máis de 7.000 árbores autótonas, como carballos, vidueiros ou espiños. Así mesmo, este pulmón verde de Santiago dispón de zonas de descanso e un miradoiro que ofrece unha vista moi pouco coñecida da cidade. Por entre as árbores discorrerá unha tepe de rede de sendas peonís, cunha longitude aproximada de 4.000 metros, sinalizadas e dotadas con mobiliario urbán, peches metálicos e entradas acondicionadas. Compre salientar tamén que estas sendas estarán abertas todos os días de 7 da mañá a 11 da noite e iluminadas cun sistema LED de baixo consumo. En relación ao sardín literario, Feijó subliñou que este espazo está concibido para achegarse a arte en todas as súas vertentes, Nesta zona que ocupa algo máis dunha etárea, plantaronse árbores de 14 especies diferentes, distribuídas en forma de follas de libros. Están acompañadas de placas con citas literarias de escritores galegos. Ademais de agradecer o traballo da Escola Galega da Paisase da Fundación Juana de Vega, o responsable do goberno galego destacou que os novos espazos exteriores do Gaiás contan con dúas áreas infantis de lecer. Unha delas é a Estrata, está preto das Torres Hedwig, e conta con bambáns con formas que estimulan a creatividade dos cativos. O outro é un parque figurativo, o Parque da Balea, que homenasea a un dos grandes artistas plásticos galegos urbano Lugris.